Hai un ano aproximadamente, a AMPA do CEIP Escarabote iniciou unha campaña para a compra dun desfibrilador semiautomático para o centro. Fixérono grazas á venda das pulseiras solidarias dentro do proxecto Salvavidas. Pero chegou a pandemia e a situación complicouse máis do agardado, polo que tiveron que facer outra nova chamada de apoio para conseguir os preto de 2.500 euros necesarios para poder compralo. Empezamos xa en febreiro do ano pasado, donde as primeiras 400 pois se venderon bastante ben, consistía en vender 800 pulseras a un precio de 3 euros. As primeiras 400, gracias aos socios, aos comercios colaboradores, se venderon moi rápido, moi ben. Despois, co tema do coronavirus, tuvemos que parar e aí estuvo parado hasta xaneiro, febreiro deste ano, que xa decidimos darlle o impulso final que nos quedaban. Entón, volvemos a animar aos socios que volveran a comprar. Falamos co Concello, que nos dou aí moita axuda, a personal do parking do Concello de Boiro, que tamén nos axudou moitísimo. Hoxe xa dispoñen de desfibrilador, converténdose así no primeiro colexio do municipio en dispoñer del. Ademais, o persoal docente xa recibiu a formación para poder empregar estes dous aparellos, en caso de que fose necesario. Desde o miércoles, que foi cando acabaron a formación, podes dicir que xa temos Escarabote, que xa é un espacio cardioprotegido. Dispoñemos dun desfibrilador, un dispositivo anti-atarragantamento, o curso de formación homologado, imprescindible para estes casos, para poder operar, con seguridade, unhas estanterías e toda a información necesaria, a señalización, onde está, onde se pode localizar. Segundo os propios estudos médicos, actuar cun desfibrilador nos primeiros 5 minutos aumenta en máis dun 70% as posibilidades de salvar unha vida. Aínda así, confiamos en que nunca se teña que empregar. Esperamos non usar nunca, verdad? Esperemos que este aí quietiño na súa estantería, pero en caso necesario, estémolo aí. E tamén animar a outros centros que se animen a estas iniciativas, que intenten conseguir estes dispositivos, porque é importante que cada centro dispoña dun sistema que pode salvar unha vida, que xa o digo, o proxecto Salvavidas.